A Xunta prevé licitar este ano a ampliación do Colexio Quiroga Palacios. O conselleiro de Educación pide colaboración ao Concello de Santiago ao haber trabas na parcela. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, afirmou esta mañá que o goberno galego prevé licitar este ano a ampliación do Colexio Plurilingüe Cardeal Quiroga Palacios. Aínda que para facelo, precisou, é necesario que o Concello de Santiago elimine as trabas vencelladas á posta a disposición da parcela de 1.600 metros cadrados solicitada para realizar esta obra. Así sinalou na presentación do proxecto básico na que detallou a situación actual do mesmo. Libres de cargas e gravámenes e urbanizados para poder construir, neste caso, pois, os espacios educativos, os edificios educativos. Aquí, o que se nos fai é que se nos fai unha cesión de 1.600 metros cuadrados condicionada a que se urbanice e se acondicione un espacio de 14.000 metros cuadrados para os cuales a Comunidade Autónoma non ten competencias, que están fora do uso escolar e que é de competencia municipal. É dicir, estamos a falar dun auténtico sinsentido que incumpre a obriga legal e que, tal como está plantexado, imposibilita impulsar, poñer en marcha pois, todo o proceso de ampliación deste centro. Rodríguez reiterou a petición dos 1.600 metros cadrados que os técnicos indican que son necesarios para poder desenvolver esta ampliación. Pero non podemos ceder, entre comillas, a un plantexamento que é un puro chantaxe e que, como xa dixen, incumpre pois, o marco legal. Temos todo preparado, levamos tempo xa traballando en isto, temos unha partida orzamentaria de 1,3 millóns de euros para facer esta ampliación, temos xa o proxecto redactado listo para enviar ao Concello para solicitar licencia e, basicamente, aquí o que se plantexa é a construción de un novo edificio de infantil, sacar infantil dos espacios actuales, crear un novo edificio de infantil en torno aproximadamente a 775 metros cuadrados e reorganizar posteriormente os espacios interiores deste centro para que collan pois, diferentes servicios que están sendo demandados por a comunidade educativa. O proxecto tamén prevé a realización dun patio cuberto e diferentes actuacións recollidas no novo Plan de Arquitectura Pedagóxica. Se van a facer pois, todo un espacio con tabiques móviles, un espacio moi flexible, con un gran foro interior que tamén funciona como patio interior, en definitiva, pois un gran edificio con 775 metros cuadrados que xa está diseñado, xa temos o proxecto, xa o podemos enviar para que nos den licencia, xa temos o diñeiro, pero obviamente o que temos encima da mesa pois é unha situación absolutamente anómala